erros ou decisións fixeron posible que hoxe o SAF funcione en estas condicións? O Concello de Pantareas ten a xestión do SAF e decide privatizalo e ceder a xestión a unha empresa privada. O que fai é subastar as condicións, así a palabra, nunha posa pública, subastar as condicións das traballadoras. Levamos 2 concursos no que xa saímos con un precio deficitario. Quere decir, o precio calculado de saída xa é un precio que apenas garante as condicións para as traballadoras e os salarios. Pero máis grave foi nesta última, na que, como nos avanzamos, só se presentou unha empresa e cando comprobamos quen se presentaba sabíamos certo que era unha pirata que traía un montón de problemas polo Estado español. Bueno, tamén o adiantamos nun pleno que isto ia acontecer e efectivamente desde o primeiro día esta empresa empezou a traballar sin material na oficina, sin internet, sin ordenadores, sin roupa de traballo para as traballadoras, o primeiro máis xa con déficit nas nóminas e demais. Isto é o que nos trouxe aquí, a falta de responsabilidade das responsables políticas deste Concello.